bodas, comuñóns, bautizos, embarazo, sesións personalizadas, fotografía de producto, vídeo para empresa, vídeo turístico, vídeo para web. Pinancho.com, fotografía y vídeo enchantada. O bo tempo marcou a Semana Santa e tamén os actos para ellos a todas as celebracións. Tamén as relixosas propias destas datas e a enchantada procesión dos caladiños partiu ben resanto, aínda con algo da luz do día da igrexa parroquial de Chantada arredor das 9 da noite. Como sempre, curiosos, fiais e veciños en xeral ocuparon as rúas do centro da vila para participar no Paseo do Cristo e da Dolorosa ou contemplalo dende a Beira Rúa. Candeas en man e silenciosos como manda esta procesión participaron os crentes. Tamén os costaleiros que xa levan anos impulsando esta tradición dende a creación da cofradía de Xesús Nazareno en Chantada. Con capuchón branco e vestimenta granate, os acompañantes destas dúas imaxes encabezaron a procesión que debuxou o percorrido habitual cunha lixeira modificación. Dende a igrexa, rúa Xoán 23, Praza de Santana, cara a Praza Bon Xesús, para regresar de novo á Praza da Igrexa, pero evitando este ano a Rúa do Comercio e dirixíndose directamente cara a Rúa Xoán 23. Outros cofrades portaban a cruz cristiana da crucifixión nunha data que marca o calendario cristiano. Os dous pasos foron os protagonistas dun percorrido no que en algún momento case o único son foi o redobre dos tambores que marcaron o ritmo dos camiñantes. Noutros, a banda interpretou pezas completas acaídas para a ocasión. Membros da Garda Civil e da Policía Local participaron tamén desta procesión dos caladiños e custodiaron as imaxes da Virxe de Xesús. A noite foi caendo durante o camiño relixioso un acto que recuperou forza a partir do ano 2001, en o que tamén participaron veciños de outras parroquias e de toda a comarca. Quedan agora con algúns dos momentos que nos deixou a procesión dos caladiños. Thank you.
Ahora, quitamos, abajo. Abajo, abajo.